Ese ademais de axudar o teu alumnado a decidir o que quere facer no futuro, tamén o puidésemos acompañar para que eles e elas recoñezan o que os fai únicos e únicas. Ola, son Manolito. Xa sei o que estás pensando, non parezo un neno, razón non che falta. Oxe, chámame Manuel, algúns Manu, pero hai tempo que entendín algo. Se quero explicar que isto do movemento PEC, primeiro teño que volver ser Manolito, porque todo xurdiu con el. Nací nunha pequena vila do interior de Galicia, era un neno sensible, curioso, lía moito, descubrín que me encantaba bailar muñeiras, facer teatro. Era un neno razonablemente feliz. A miña mirande preocupación nesa etapa era ser simplemente Manolito. Chegou a adolescencia e con ela, ademais dos cambios, mudeime de cidade para estudiar. Sen darme conta, sen que ninguén me explicara, apareceron cousas como as expectativas, as comparacións, o medo a non encaixar, a necesidade de gustar. Pouco a pouco fun deixando no camiño partes de min, non porque non me gustaran, senón porque cría que era moito máis seguro facelo así. E así apareceu Manuel. Manuel estudiou, traballou, cumpriu obxectivos, seguiu adiante, como facemos tantos. Pero había algo que non caixaba. Pensei que se facía as cousas mellor, se cumpría máis do 100% do que se esperaba por min, se agradaba máis, todo cambiaría, pero non. E de súpeto algo pasou, non foi algo increíble, nin cambiou o mundo. Cambiei eu. Un día, Manolito veu e colleume da man. Fixo para lembrarme que medrar nunca debe significar esquecer quen es. E aquel día entendín que Manuel non podía seguir camiñando sen Manolito. E foi así como naceu o movemento PEC, dese reencontro. E tamén dunha pregunta que non deixaba de acompañarme. Como podo axudar a outros Manolitos e a outras Manolitas a medrar sen que se perdan? A resposta foi a creación desta experiencia que combina ferramentas e metodoloxías para acompañar as persoas mozas a comprender o que senten, recoñecer o que as fai únicas e con eso deseñar o seu camiño. Por eso nesta experiencia camiñamos xuntos Manuel e Manolito. Manuel, porque representa a aprendizaxe e as ferramentas do camiño xa vivido, e Manolito, para lembrarlles que a valía dunha persoa xamais depende da mirada dos demais, senón da súa propia capacidade de recoñecer que é o que fai única a unha persoa. Porque a vida vai nos facer cambiar, vai nos facer dubidar, vai nos facer volver a empezar unha e un cento de veces. Pero quen sabe mirarse cara adentro sempre ten un fogar e un punto de partida. E ti, queres darnos a man e axudar os teus alumnos a recoñecer que os fai únicos, a descubrir os seus talentos, capacidades e habilidades, recoñecendo os seus logros e as súas paixóns, axudarlles a desmontar os medos ou a despegarse esas etiquetas que xa levan postas. Se é así, benvido, benvida ao Movemento PEC.